Aquí, e esta é a primeira constatación, somos especialistas en tecer e destecer. Temos un amplio currículo. Unha segunda constatación, estamos nunha fase de tecer. E tamén sabemos, a maioría das persoas que estamos aquí, que a fase máis complicada. E agora un desexo. Precisamente por esa amplia experiencia que temos, agardo que saibamos utilizala para tecer o que queiramos facer a partir de agora. Que saibamos aproveitar os nosos acertos, que os temos, e os nosos erros, que tamén os temos, e a veces moi graves. Si acertamos en utilizar esa mochila, esa experiencia, daremoslle, entre outras cousas, unha satisfacción a esta xeración que ven pisando forte con razón e que a min, polo menos, provócame, sobre todo, optimismo e un nivel de entusiasmo que a miña edade sigue sendo necesario. Sorte.